Boas tardes. A ver, que arrechego o micrófono. Boas tardes, que tal estades? Benvidos a esta domingo de Simbolicor. Hoxe imos a falar dun potentísimo azul, o azul Klein, pero en realidade imos a falar máis da obra desta persoa, Yves Klein, que debo confesar que eu non son moi fan dos artistas así do século XX, da arte contemporánea, non é o meu forte, pero teño que recoñecer que preparando este programa de Simbolicor funlle collendo cariño a este artista, pareceume que na súa arte podería haber algo de xenuíno e de saber agora por qué, conforme nos vaiamos metendo máis ou menos na súa obra. E ademais, ao principio de todo, hai que facerse unha pregunta que xa resolvimos algunha vez, pero para ver se estades atentos. Pode patentarse unha cor? Pois esa é unha das respostas que imos buscar agora ao internarnos na obra de Yves Klein. E bueno, ides saudando según vaiades chegando, sabedes que podedes facer preguntas e comentarios mentras tanto, dúbidas e todo o que queirades. Bueno, Yves Klein naceu en 1928 en Niza e morreu en París en 1962. E é un artista que desenvolveu a súa carreira artística nuns 6 anos. Boas tardes, Saneigo. E aínda que a súa traxectoria artística foi moi curta, porque desgraciadamente en 1962 sufriu unha serie de ataques cardíacos que acabaron coa súa vida, eses 6 anos de actividade artística son moi importantes porque se considera que é un artista que desperta o Dada, o neo-Dada, moi importante despois ou moi influínte para que comezaran as correntes como o Fluxus. Fluxus sabedes que é unha corrente que se dá nos 60, 70, que entronca tamén co Dada do período de entreguerras, bastante curiosa. Ao Fluxus, por exemplo, pertence parte da obra de Yoko Ono, para que vos situedes, non? E a figura de Yves Klein reivindícase un pouco como pai, pois xa vos digo, do neo-dada, do movemento Fluxus, do happening, da performance, de todo este tipo de obra artística que ten que ver co teatral, co que pasa só unha vez e que vai a definir os momentos artísticos da segunda metade do século XX, sobre todo, non?
E hoxe en día é o que chama ai, como se chama a crítica esta mexicana? Non me vais a ir agora o nombre, ¿no? Pero o que chaman arte VIP, vídeo, instalación e performance, non? Pois aquí estarían un pouco as súas orixes, aínda que sabedes que tamén habería que irnos anterior a uns momentos anteriores, precedentes no período entre guerras con Marcel Duchamp e todos todo ese movemento, ese florecemento artístico de inquedanza e de búsqueda que se dá entre as dúas primeiras guerras mundiais. Bueno, o caso é que Yves Klein, como vos digo, nace en 1928, é fillo de pintores, pero... Ai, un momento. A batería. Perdón. Ay, que me olvidé de enchufar o ordenador, pensei que se me desconectaba todo. Bueno, volvendo ao asunto, Yves Klein nace en 1928, pero non comezará a desenvolver a súa actividade artística ata 1954. Que fixo durante todos eses anos? Pois, en parte, nas súas palabras, renegar das súas tendencias artísticas, pero iso vámolo ver agora nun cachiño. Resulta que cando ele era novo, cursou estudios na Escola Nacional da Marina Mercante, aínda que non lle foi moi ben, e na Escola Nacional de Linguas Orientais, e aí nese período é cando comeza a practicar judo. E isto do judo é moi importante porque el vaise centrar moitísimo na práctica do judo. E iso vaino levar tamén á práctica doutro tipo de espiritualidades e o interese polo exótico, aínda que tamén pola filosofía menos materialista occidental, imos velo agora. Aquí na súa xuventude, na súa adolescencia, máis ou menos antes de cumprir os 20 anos, non sei se exactamente aos 19 ou así, tamén comeza un curso á distancia da Sociedade Rosacruz de Oceanside, vale? Isto é moi importante porque tamén vai a marcar moito a súa visión da arte, do material, do inmaterial, do que é espiritual, do que é o desapego, que é un concepto que el mesmo vai a utilizar. E, de feito, acabase aderindo á Sociedade Rosacruz de Oceanside en 1948. Tamén o fai con un par de amigos, o sea, el móvese nun círculo onde as súas amistades comparten estes intereses con el. Pero hai outro feito que marca moitísimo e non é a pertenza e os estudos da Sociedade Rosacruz de Oceanside, senón descubriu un libro na biblioteca de súa tía Rose que é a Cosmogonía Rosacruz de Heindel. E isto digo como algo importante a ter en conta, porque parece ser que a Sociedade Rosacruz de Oceanside tiña unha certa filosofía, pero Heindel, a pesar de ser tamén Rosacruz, parece que ten unhas tendencias máis vinculadas a ideas que veñen da teosofía, non? E iso é o que se vai a ver na obra de Yves Klein, pero xa vos advirto que estas influencias non están moi estudadas, isto non o digo eu, senón curadores que fixeron exposicións sobre a arte de Klein, moitos resaltan que nos estudos sobre a súa obra poucas veces se deteñen os historiadores nesta parte, neste vínculo coa filosofía Rosacruz e coa influencia que tivo a cosmogonía Rosacruz de Heindel na obra de Klein, non? Paréceme que
que debería ser importante puntualizar isto. Tamén vos digo, está mal estudado e mal comprobado, así que eu non podo facer moito nese aspecto. Klein renovaría a súa pertenza á Sociedade Rosacruz, deixaría de renovar a súa pertenza á Sociedade Rosacruz uns 10 anos despois, sobre 1958, pero sábese, gracias aos diarios que Klein levaba moitísimos diarios das súas viaxes, dos seus estudos, das súas prácticas rosacruces, sábese que el seguiu facendo meditacións da maneira que el aprendera dentro destes círculos espirituais, non? Así que non renovou oficialmente a súa pertenza, pero de corazón, de práctica, seguiu sendo como Rosacruz, digamos así, non? Na súa xuventude, ademais, tiña a idea de marchar a cabalo, facer unha viaxe a cabalo dende París ata Xapón, porque en Xapón quería estudar os fundamentos tradicionais do judo, non? Esta viaxe implicaba baixar dende París ata España, de España cruzar a Marruecos e atravesando todo o Oriente chegar ata Xapón. Esta viaxe a cabalo nunca a puido facer, hai algúns que din que esta idea de marchar a cabalo é algo moi vinculado tamén coa filosofía Rosacruz e como se di? Do ideal cabaleiresco, non? Aunque, bueno, hasta aí non vos podo decir se isto é real ou se é algo, xa sabedes que ás veces os curadores e os que escriben os que escriben os textos póñense un pouco poéticos e buscanlle mil reviravoltas, pois ao mellor só lles facía gracia o de ir a cabalo ata Xapón, eu que sei. Eran moi novos, o caso é que iso non o fixeron, pero sí que entre 1948 e o 52 leva a cabo unha serie de viaxes a Italia, Gran Bretaña, Madrid e finalmente Xapón, que van a marcar moito a súa obra. E, de feito, Madrid é un punto moi importante porque é onde Yves Klein se fai artista. Na súa primeira estancia en Madrid, chegou a dar clases de judo nunha escola, na escola Bushido Kai, que foi a primeira escola de judo que houve en España e que estivo aberta por Franco Sarabia, que non sei se vos sona, pero é unha figura bastante relevante do deporte español. Despois marcharía a Xapón, onde residiu 15 meses, conseguiu chegar ao cinturón negro, terceiro ou cuarto dan de judo, e a súa idea era volver a Francia e poder traer con el todas as aprendizaxes do judo tradicional, porque o que se estaba dando en Francia era unha versión occidentalizada do judo, unha práctica occidentalizada. El quería ir ás raíces e traelas, non? Sen prácticamente modificar. Lamentablemente, cando chega a Francia, a Federación Francesa non lle quere recoñecer os títulos, porque franceses son así, e como el seguía en contacto con Franco Sarabia, pois no 54 volve a España, pero xa como de volta como profesor permanente na Bushido Kai e ademais faise responsable nacional deste deporte tomando o título de asesor técnico da Federación Española de Judo, coa que irían naquel mesmo ano a un campeonato que se celebrou en Bruselas. Isto para que vexades o importante que o judo foi durante moito tempo na obra de Klein. E, de feito, el non tiña intención artística ningunha. E se a tiña, non estaba adicándose a cultivala. A el o que lle interesaba era o judo. Pero dentro desta práctica do judo non só consiste na práctica da arte marcial, senón na práctica de coñecemento persoal, control persoal, meditación e toda unha serie de prácticas filosóficas que veñen ou que entroncan coa filosofía zen, non? E moitos estudosos de Yves Klein paran moitísimo nestas ideas do zen e pasan por alto precisamente tamén a importancia que tivo a obra de Heindel da cosmogonía Rosacruz no desenvolvemento
da súa arte. Entón, sei que vos estou dando a chapa con moitísimas datas e con moitísimos datos, pero creo que é moi importante porque estes dous piares filosóficos sustentan a maneira de traballar que vai a ter Yves Klein e a maneira que vai a ter de entender o pigmento, o son e incluso os medios co que se elabora a obra artística. Entón, bueno, en 1947 realiza unha obra que se chama Sinfonía Monótona, que é unha obra musical dun só ton. E a idea é que nesa sinfonía monótona, ese sonido monótono, esa única nota sostida durante longo tempo, chega a asimilarse ao silencio. Polo tanto, crea unha especie de vacío sobre unha soa nota. Esta é unha idea fundamental tamén, porque Klein tamén nos venderá o vacío, non? Tamén nos venderá unha exposición vacía. Xa falaremos diso. Entón, en 1954 vai a facer o que se considera a súa primeira obra artística ou o inicio da súa obra como artista, que é un conxunto de cores nun libro que vai a chamar Yves Peinture, as pinturas de Yves, que vai a publicar e imprimir na imprenta de Franco Sarabia. Por iso vos falei do vínculo entre Judo, Bushidokai, a escola Bushidokai dirixida por Franco Sarabia, porque el tamén tiña unha imprenta e é ali donde Yves Klein vai a publicar ou fabricar a súa primeira obra. A súa primeira obra chamase Yves Peinture e é o manifesto, non, do que vai a ser a maneira que ten de entender a pintura. E é moi curioso porque o seu amigo Claude Pascal, que era e creo que é, porque creo que non morreu, sí que morreu, perdón, no 17. Era un compositor de música, vale? Entonces Claude Pascal fai este prefacio que estades a ver na pantalla e son simplemente liñas longas e discontinuas, non palabras. É un prefacio silencioso tamén, non? E o que atopamos dentro do Yves Klein, do Yves Peinture, son esta serie de láminas monocolor. Boas tardes, Dieguito. Son esta serie de láminas monocolor que as primeiras foron pintadas en gouache, as seguintes, a primeira tirada, a primeira serie que fixo deste Yves Peinture son gouache, vale? As seguintes, xa de menos calidade, son recortes de catálogos de pintura, vale? Entón, o interesante é que aquí asocia cada cor a un lugar do mundo que el visitara, non? Entón, ese verde non se ve, pero está escrito París e ten unha data. O azul é Madrid, que creo que ten a data do 54. E o amarelo é Toquio, que tamén ten outra data por aí que non lembro, non? Entón, este é o manifesto artístico de Klein, aínda que creo que Klein daquela non o sabía. E, bueno, trátase de 10 planchas de cores, por certo, son 10 cores, 10 planchas. E el mesmo dirá nos seus escritos: loitei contra a miña vocación de pintor indo a Xapón para vivir a aventura do judo e as artes musicais antigas. Tamén loitei contra a miña vocación de home de teatro, pero precisamente o judo, pola práctica física e espiritual dos kata, constituíu a miña formación nesta disciplina da arte que é o teatro. Non sei se sabedes o que son os kata, porque se non coñecedes as artes marciais, pois non tedes por que sabelo, pero as katas son unha serie de coreografías nas que o practicante desa arte marcial pois perfecciona os movementos que despois vai a poñer en práctica na loita, non? E para
subir en rango, en cinturóns e dan, unha das cousas que hai que facer é perfeccionar as catas. Cada cinturón leva asociado un tipo de kata porque en cada cinturón vanse aprendendo outra serie de movementos, chaves e tal. Vale, entonces as katas teñen un algo de performativo, teñen un algo de teatral, porque é a persoa sola executando eses movementos como se estuvera en loita, pero sen estalo. E de feito, ao facer a kata deberías exercer ou sacar toda a forza que tes, non é só unha coreografía de danza, vale? Porque obviamente en loita tes que executar eses mesmos movementos. Entonces, esta é a idea de que para el o exercicio da kata e os exercicios espirituais asociados coa aprendizaxe do judo tradicional lévano tamén a crecer naquela faceta teatral que el sempre se estivera negando, e tamén na artística. Porque ao final a búsqueda artística tamén é unha búsqueda espiritual, ou así é como el a entendería, como a entenden tamén moitos artistas no século XX. E é curioso porque este mesmo ano el publica tamén un manual sobre judo, non? Entonces, é como, por un lado, publica algo moi concreto e moi técnico, centrado no exercicio do judo, e por outro lado, publicanos este Yves Pointure, que son monócromos con non, é cor liberada de forma e liberada de, de, de imposicións. Nin imposición do pincel, nin imposición do pintor, nin imposición de nada. É simplemente a pintura. Entón, esa sería a idea principal de toda a obra de Klein. E, por tanto, Klein empezaría a crear o que el chama monócromos, xa en lenzo, vale? Esos monócromos normalmente son pigmento con un aglutinante ou un pegamento que vai directamente aplicado ao lenzo. Aquí tedes un monócromo rosa, un monócromo azul e un monócromo dourado. Estas son as tres cores que marcan toda a obra artística de Klein. Son as predominantes, son as súas favoritas. Sobre todo o dourado dirá que é o inmaterial. A min a maneira que ten que falar do dourado recórdame tamén a maneira que temos de falar dos iconos bizantinos, por exemplo, non? Porque o dourado vai ser á vez material de beleza e riqueza, que demostra a beleza e riqueza daquel que encarna a obra, pero por outro lado é a inmaterialidade da luz, que non é pigmento, pero que si é cor. Non sei, poido entender ben o que pretendía Klein. Perdoade, que estos días entre calor e frío. Outra cousa importante tamén da súa obra é cando comeza a incorporar esponxas naturais impregnadas de pintura e a aplicalas aos lenzos. Ves que tamén utiliza ese rosa concreto, boas tardes, tais, e ese azul potentísimo tamén concreto. Son paisaxes naturais, pero non terrestres, pero si terrestres. Hai unha cousa que lin por aí que parece que Klein era como un pouco visionario das viaxes ao espacio, que Klein dixo aquelo de a Terra é azul, pero aínda ninguén saíra a comprobalo. Efectivamente, uns anos máis tarde, non? Cando se pisa a Lúa, pois efectivamente dice, pois sí, a Terra é azul. Hai un pouco dese mito ao redor do azul Klein. Sabedes que a idea é a pintura liberada de forma, que tampouco é algo super novedoso, porque xa o vimos en Malevich, non? Malevich sería o precedente desta idea, pero claro, el Klein faino a través desta idea de que o primixenio, o orixinal e o mundo espiritual é un mundo libre de forma.
E esta é a súa maneira de expresalo. Ou iso é o que contan os historiadores. Unha cousa que me chamou moita atención, volvo a repetir, estas son as 3 cores fundamentais da obra de Klein, e a súa outro concepto fundamental é a idea de vacío, non? E de ausencia de forma. Eu non poido evitar pensar que estas tamén son as cores, por iso vos falei antes dos iconos bizantinos, son as cores que predominan nas representacións da Virxe co Neno, por exemplo, non? O dourado dos nimbos e dos fondos, o azul do manto da Virxe, eses rosas vermellos, non sería exactamente o mesmo rosa, pero bueno, estaríamos nesa gama de cor do vermello. Vedes, aquí tedes outro exemplo, non? Aquí digo, si faría falta sentarse e estudalo ben, porque, como decía ao principio, ese vínculo coa historia Rosacruz, coa idea da viaxe a cabalo, pois creo que pode ter un pouco tamén que ver coa exploración das cores que fai Klein. Isto solto eu aí, non teño probas, pero case que non teño ningunha dúbida, e xa vos digo, hai bastantes persoas que din que a relación, da obra de Klein coa filosofía Rosacruz non está ben explorada. Eu, de verdade, non podo evitar pensar nos iconos bizantinos, nesta gama de cores. Eu supoño que Klein, que nunca, que se saiba, non renegou e non abandonou nunca tampouco a espiritualidade cristiá e católica, pois é posible, non, que certa fascinación polos iconos bizantinos puidera ter. E é unha idea tamén dos pintores vinculados ás ideas rosacruces, esta cousa de volver á pintura orixinal e primixenia, volver a representar, bueno, os simbolistas, non, están tamén moi imbuídos desta idea de ir á orixe. Para os simbolistas, pois vai a estar no significado, no símbolo, para outros é algo máis material, vamos a ir ao icono bizantino, vamos a pintar imitando en certa maneira a maneira de representar no románico e no gótico, ou incluso no primeiro renacemento, non? Entón, hai como unha intención de volver ás orixes da pintura, que creo que podería estar aquí bastante vinculada. O que pasa que para Klein é esa pintura libre de forma, vale? Non ten que materializarse nun retrato, na idea da Virxe, na idea do Neno ou no que sexa, senón que ten que estar libre desa forma. A cor bástase por si soa. E, por suposto, pois tamén xogou un pouco coa escultura e co seu azul Klein, o seu maravilloso azul, que non se coñece exactamente a fórmula, ou eso tamén é un pouco do mito que rodea a obra de Klein. Parece ser que podería tratarse dun azul ultramar sintético, é dicir, dun lapis lazuli, pero conseguido en laboratorio. Pero o interesante do azul Klein, ou o que a el lle preocupaba moitísimo, non era tanto o pigmento en sí, senón que ao momento de mezclalo con un aglutinante para convertilo en pintura coa que poder traballar, que este azul non perdera a súa tonalidade vibrante, non, que a conservara. Entón, a maneira de conservala que atopou non atopou el, vale, foi consultar con un químico de París, con unha empresa especializada, de feito, en pigmentos. Agora mesmo non lembro o nome, pero está por aí, podedes buscalo. E a solución que atoparon foi mesturar o pigmento, ou facer que o pigmento quedara en suspensión dentro dunha resina sintética, que é o acetato de polivinilo, vale? Entonces, desta maneira, non só conseguían que este azul non perdera a súa potencia, que se mantivera nesa tonalidade lumínica, nesa potencialidade lumínica, senón que ademais dalle un aspecto aterciopelado, non?
Entonces, o máis interesante deste azul clay é sobre todo a textura que consigue unha vez que consiguen esta fórmula. E aquí é donde imos a responder á pregunta que fixen ao principio. Pódese patentar unha cor? Non. Unha cor non se pode patentar, porque sería un pouco estúpido, non? As cores pertencen a todo o mundo, estamos rodeadas deles e todo o mundo pode chegar a certas cores facendo as súas mesturas, entón non se pode patentar. O que se pode patentar é unha fórmula concreta. Entón, en 1960, Yves Klein patentou a súa fórmula de azul, que é o que se coñece hoxe en día como o eh, IBK, International Blue Clay, vale? Eso podes buscalo porque tamén os deseñadores de moda son moi fans de utilizar o International Blue Clay. E bueno, é divertido. E sabedes tamén que hai unha disputa moi interesante entre Anish Kapoor, que conseguiu patentar a fórmula do Vanta Black. Non sei como foi que o fixo, porque o Vanta Black saíu dun laboratorio. Vanta Black é o negro máis negro do mundo, que ten unha capacidade de absorción lumínica do 99%. E patentouno Anish Kapoor. E despois hai outro pintor que patentou un rosa máis rosa de todos os rosas, que é un rosa que os ordenadores ou digitalmente non se pode conseguir. E teñen entre eles unha batalla de que se non sei se é o do pigmento rosa máis rosa do mundo lle prohibiu a Anish Kapoor utilizalo ou se foi Anish Kapoor co negro ou patentalo, non sei que rollo teñen aí, pero isto das patentes de cores é pois tamén todo un mundo. Xa o falamos outro día con Pantone, non? Perdón. Bueno, entonces, pois xa vedes, temos aquí unha escultura, unha Venus de Samotracia, tamén fará bustos dos seus amigos, fará un busto, por exemplo, de Claude Pascal, que tamén pintará así en azul. O negro que todo corazón gótico querería, sí. E todo ladrón tamén, porque non che reflexa a luz, ti visteste co Vanta Black, ala. Que, por certo, o Vanta Black non é en sí un pigmento, senón que é como que medra é carbono, é nanocarbono que medra sobre a superficie e aplicalo é todo un show, vale, pero aí o tedes, Vanta Black, o negro máis negro de todos os negros. Que pasa? Que quen non estaba contento non é que non estivera contento, máis ben Klein seguiu na súa búsqueda da inmaterialidade e do que el dirá que é desapego, desapegarse da obra e desapegarse do material co que construe esa obra, que é unha cousa que vamos a ver moitas veces tamén hoxe en día no século XXI, non? Que creo que ás veces tamén se utiliza como excusa, cando os artistas non saben facer algo e delegan. Vades ver que isto se utiliza bastante de excusa. O de Klein é diferente, porque Klein o que intenta é non tocar el mesmo ou de maneira directa a obra e pintar a través do corpo humano. O sea, non pintar o corpo humano, senón pintar co corpo humano, concretamente co corpo de modelos espidas. Isto é o que el vai chamar as súas antropometrías. E, bueno, pois consiste en coller unhas cantas modelos, cubrilas co seu azul Klein e despois el indícalles, como se fora un director de orquesta, como deben colocarse sobre o lenzo, como deben desplazarse sobre el para que quede o trazo que queira. E el mesmo diría no manifesto do hotel Chelsea, durante a súa estancia están ali creo que 2 meses, durante a súa estancia no hotel Chelsea, el escribe o que se coñece como manifesto, o manifesto do hotel Chelsea, que é máis ou menos unha explicación, sentencias breves do que é a súa obra, vale? Entón, neste manifesto el di que conseguiu a través das súas antropometrías despegarse do que é a obra e o pincel.
e facer do pincel algo vivinte por si só. Vedes que, bueno, non só pintaba no seu taller, non só chamaba as modelos para pintar no seu taller, senón que tamén o facía diante de público, como se fora unha performance ou un happening, vale? As modelos din, ou en palabras dunha delas, polo menos, din que participar nesta serie de performance con Klein era como participar nun ritual, que debías estar en silencio, que no momento en que te cubrían de pintura ti deixabas de ser ti para estar a disposición del. Bueno, un rollo, tal e como estou contando eu, soa creepy, vale, pero nas palabras da modelo, que non as teño aquí copiadas, pero podo vos dar o artigo de onde o saquei, se queredes, era de verdade como participar nun ritual, non? As palabras delas son bastante bonitas, respetuosas con respecto a Klein, bueno, elas simplemente eran o medio para conseguir este tipo de pinturas, que é o que el chama a antropometría, por suposto, co seu fabuloso azul. E aí o tedes. Esta é unha, esta sería outra, e eu, vendo esta, non puiden evitar pensar en que hai outro pintor de Niza que tamén aplicou desta maneira o azul, pero aplicábao a través do pincel. Vale, e é Matisse. Matisse ten unha serie de cadros monócromos azuis que representan figuras que poderíamos interpretar como femininas, así un pouco abstractas. Eu non podo evitar pensar que Klein tiña en mente tamén a Matisse. Os dous son de Niza, Klein é fillo de pintores, seguramente Matisse coñecía hoy, xa seguramente coñecía a obra de Matisse, e pode ser, non que a tivera directamente en mente, pero si ese tipo de influencias, non, que temos sempre como traballando en nós como backup. Podría ser, ou podría ser directamente, non? E aquí, bueno, pois tamén tedes a Klein aplicándolle o seu azul a unha das modelos, e ao carón, pois puxenvos as imaxes de Matisse. Non sei se me queredes levar a contraria, decir, porque Matisse non sei que, non sei canto, ou se me queredes dar a razón, podedes falar, sentídevos libres no chat. Que máis vos teño que contar? Vale, Klein non foi o primeiro, perdón, estos artistas que nos venden así exposicións donde non hai cadros, que tais tanme pedido falar algunha vez diso, pois isto é o momento, que aunque non recordo o artista, pero foi hai uns anos, non? Que se fixo como unha exposición donde non había cadros, e chamou moitísimo a atención, ben, pois el non inventou nada, Klein xa o fixo, e era unha performance na que invitou a xente a ir a ver unha exposición na que non había cadros, pero o interesante do asunto é que os escaparates da galería onde se facía esa exposición estaban tinguidos de azul, e que as persoas, cando entraban a ver a exposición, o primeiro que recibían era un cóctel que que iba tintado con azul de metileno. Aí tedes o azul de metileno nunha botelliña de laboratorio. Ahora diredesme, non se chama botelliña porque ese nome ten un nome en laboratorio. Sí, vale, pero non me acordo o nome da botelliña esta en forma de globo campaniforme. E á dereita, células epiteliales tinguidas con azul de metileno, porque o azul de metileno utilízase en medicina, é antiséptico e en certos círculos homeopáticos e de medicina alternativa estivo de moda hai un tempo, creo que sigue estando de moda, tomarse chupitos de azul de metileno, vale? Pois non o inventou ningún homeópata, ou si, o caso é que aquí Yves Klein na súa recepción de inauguración á exposición do vacío, que titulou así precisamente, Exposición do vacío, ofrecía un cóctel
con azul de metileno, vale. Outra cousa interesante é que tamén traballou co lume, fixo pirograbado, creo que puxenvos un exemplo que non é dos mellores, porque creo que hai outros que son figurativos, e sí que é algo que se adoita dicir que intentou como traballar cos elementos, porque temos, o lume, temos o pigmento, que sería o terra, e temos a auga nalgunha serie de performance na que nunha delas, por exemplo, consistía en que como era? Era como que mercaban lingotes de ouro e dábanlle a el o ouro e el tiraba o ouro ao Sena, vale? Esa performance chamouse Zonas de sensibilidade pictórica inmaterial. Eu, por máis que o lin, non cheguei a entender o concepto, pero sí que hai o rollo este de que o ouro flotando sobre o Sena, porque o ouro convertido en láminas flotando sobre o Sena, carente de forma, que a vez é material, pero é inmaterial, confundido cos reflexos da auga, e non sei que historia, e tamén chimpado así ao aire, non? Entón, un traballo cos elementos. Eu non sei se é que aquí se poñen moi poéticos os que estudan a Klein, tamén vos podo dicir, Zonas de sensibilidade pictórica inmaterial, da que non puxen imaxe, pero podemos buscala ahora. Zona de sensibilidad pictórica inmaterial. E é importante isto porque aquí está. Vamos poñelo agora. Compartir pantalla. Bueno, este é Klein tirando ouro ao Sena. Entonces, el despois as persoas que mercaron ou que deron cartos para esta performance, el mandáballes un escrito firmado de que conforme tivera lugar esta performance, que se tirara o ouro ao Sena e que participaran pois iso na creación dunha zona de sensibilidade pictórica e material. Unha cousa así. De verdade que eu por máis voltas que lle din non cheguei de todo a entender o razonamento de Klein, porque creo que todo o mundo me lo explica mal, Klein, bueno, pois non sei, non sei. Vale. Bueno, esta era a última imaxe, pero imos volver ao principio. Porque despois de todo o que vos levo contado, sabedes que en 1961 Klein deixa un exvoto no mosteiro de Santa Rita de Casia, que é unha devoción, o sea, a devoción a Santa Rita de Casia parece que era tradicional na súa familia, el nunca o deixou de lado, e o que Klein deixa ali como exvoto é unha caixiña transparente con pigmento puro. O que estades a ver non é pintado, senón que é polvo de pigmento, vale? Tedes rosa, azul e ouro, é dicir, ouro, pan de ouro laminado, vale? E debaixo hai outro compartimento azul con 3 lingotes de ouro que non foron tirados ao Sena, vale? Este exvoto é o resumo, despois de todo o que vos expliquei, o resumo de toda a obra de Klein. O sea, paréceme, tamén só pintou durante 6 anos, a súa traxectoria artística só durou 6 anos, lembrémolo. Comeza no 54 e remata no 62. 6 anos de pura creación artística que marcan
a historia da arte do século XX e que poden resumirse nunha caixiña de plástico con 3 pigmentos puros. E el aí pon le bleu, l'or, le rose, l'immatériel. Por desgracia, non atopei a transcripción de todo o texto. Pero esas 4 palabras son todo o resumo da súa obra: o azul, o ouro, o rosa e o inmaterial. Pintura libre de forma. Vacío como orixe de todo. E aquí volvemos aos Rosacruces, porque non vos lo dixen eu, pero na filosofía de Heindel, perdón, na cosmogonía Rosacruz de Heindel, e aquí é polo que se di que esta obra que el leu tan de novo o marcou moitísimo á hora de crear. Parece que Heindel aí ensinaba que a perfección orixinal era vacía e sen forma, e que as aparicións das formas teñen que ver coa densificación da enerxía do universo. Polo tanto, Heindel anunciaba tamén que chegaría un tempo no que as formas densas do universo farían un retorno ao mundo do espírito puro. E unha maneira de retornar ao mundo do espírito puro é a través da utilización do pigmento puro, libre de calquer límite imposto pola forma. E ata aquí o Simbolicor de hoxe sobre Yves Klein, así que agora podedes facer preguntas que vos quedaran por aí no chat. Podedes propoñer tamén outros simbolicores, decideme se vos gustou a idea de Klein. Eu son moi escéptica coas lecturas que se fan dos autores, dos artistas contemporáneos. Creo que hai moito charlatán, creo que hai moito megalómano e creo que hai moito falso espiritual tamén, vale? Pero sí que é verdade que ao encontrarme con Klein e que vendo que hai tantos escritos del que podemos coñecelo a través do que el deixou nos seus diarios, sí que me decato que ao mellor Klein era bastante máis coherente e sí que estaba nunha búsqueda real do que máis real do que me parecen outros. Outro día vin que hai cores prohibidos como o cor Barbie. Como cores prohibidos? En que sentido? Quen prohíbe as cores? Donde están prohibidas as cores? Serán patentadas, en plan que Barbie ten ese tono de rosa patentado, sí, de reproducir. Claro, pero por iso, porque hai tonos que ao mellor están patentados e non podes ou non podes utilizalo, pero non é. Sí, pero non é que ti non poidas usar unha cor Pantone. Ti podes usala, pero non podes usar o código de Pantone. Pantone ten unha catalogación, unha serie de catálogos rexistrados de cores, porque levan a cabo unha sistematización das cores, vale? Entonces, ti cando vas a unha imprenta e queres utilizar para a túa marca X cor, por exemplo, a Barbie, que ao mellor a cor Barbie está rexistrada co código Pantone tal, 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 tal. Entonces, ao mellor ti non podes usar ese rexistro, ese código, pero non quere dicir que non poidas usar a cor. Tes que utilizar outro sistema de clasificación. Sería esa a idea. Tampouco estou eu moi posta, pero obviamente ti a cor non a podes rexistrar, non podes prohibir a utilización dunha cor. O que podes é rexistrar o código desa cor. Outro día vin un anuncio de Freud que poñía produtos ca cor do ano. Sí, tal cual, en plan de esta é a cor do ano e tes que tomar estes produtos. Os de Freud miran o Simbolicor. Igual sí, Igual sí. Sí, tal cual. Joder, en serio. Dios, pois teño que buscar ese anuncio, eu non o vin.
Necesito teño que contactarlle a Freud, que necesito ver ese anuncio. Necesito velo. Foi unha publicación de Insta. Pois mira, sabes que? Vamos buscar o Insta de Freud. Que bueno, a ver, non me pagan por facerlles publicidade, pero, bueno, pasa. Freud. Non me sale Freud, a ver. Ah, claro. Serei paleta, estaba buscando Freud con D. Eu aquí falando de cousas de filosofadas de Yves Klein e despois non sei escribir Freud. Dios mío, pois sí, pois aquí o tes. Ostras, vouno amosar. Veña, vamos compartir pantalla. A min a paleta non me gana naide, eu non sei por que me seguides. Este 2025 el color del año no solo se lleva en tu armario, también en tu carrito de la compra. El Mocha Mouse está arrasando y lo encontrarás en muchos productos de Freud favoritos. Este é o momento do día no que podes decir de moito internet por hoxe. No, de Freud. A ver, os de Freud. Facede un clip deste instante, facede un clip e mandádelle aos de Freud. Que estades facendo? Que non me estades patentando ou non me estades promocionando o Simbolicor, Eu admito o patrocinio, que aquí unha ten que ogallá poder cobrar para seguir facéndovos directos e estudando cores e cousas con moito máis sin ter a presión esa de pagar as facturas, sabes o que che quero dicir? Entonces, Freud, axúdame, eu colaboro con vos. Se queredes, veño, sacamos aí cestas da compra de cores. Por favor, que de verdad. Ai, Dios mío, ditais. Pois tiñanme que patrocinar o Simbolicor. Simbolicor da outro día tiñamos que ter feito colaboración con Freud, xa che digo. Bueno, total, que tamén vos digo unha cousa, que eu aquí estudándome así un pouco a Yves Klein, estou moi enfadada coa miña, xa vos lo dixen moitas veces, coa miña carreira, co lugar donde estudiei Historia da Arte. Estou moi enfadada en xeral de que non se dé a relevancia que ten no mundo artístico a influencia de correntes, xa non vou dicir a teosofía, pero si o rosacrucismo. Eu sei que un pouco de Rosacruces sí que se falou no seu día, pero non coa profundidade que se debera. Entonces, despois chegamos a ver a estes as vidas destes artistas, é difícil entender un pouco a maneira que tiñan de traballar ou as ideas que tiñan detrás, e creo que ese é unha dos problemas que fai que moitas persoas non poidan entender ben a arte contemporánea. Pero non me estou a referir a persoas das rúas, estoume a referir a persoas de verdade metidas no estudo artístico. Creo que é unha carencia xeral bastante gorda. Porque sempre se ten como a menos. É dicir, é como se dixéramos: "Bueno, a ver, tivo a súa época friki aí do Rosacruces e xa está". E non hai pista. É como un pouco con Vicente Risco, cando vedes estudios sobre a súa literatura que pasan bastante por alto as influencias que tivo.
vense claras, é que el máis ben están escritas aí, ¿no? Pero é como, bueno, eso, bueno, sí, pero non interesa. Pois estás facendo mal o teu traballo de investigación, perdona que cho diga. Tenche que interesar todo, e na que non che interese, tes que facer como que sí, e intentar comprendelo, punto. Sí, é totalmente un sí, pero no. Un sí, pero no. En plan de, bueno, sí, pero no. Plan de Erskine, sí, bueno, estivo aí no rollo este Rosa Cruz, leuse o libro este e tal, pero sí, pero non, no, moito mellor o Zen, sabes? Pois sí, pois home, unha persona que estaba interesada polo judo, que estaba interesada pola filosofía zen, que quería estudar as orixes tradicionais do judo, estudiala, que quixo ir a Xapón e que llo enseñaran ben, porque aquí o que se estaba a dar era a versión occidentalizada. Unha persoa así, ti crees que non é relevante? Non é relevante. Que tivese un momento na súa vida na que fora bastante influído, no, son 10 anos pertencendo á sociedade Rosacruz, a de Oceanside, que como hai diferentes ramas, sabes, pois unhas tiñan esta maneira de pensar, outras, xa vos dixen, Heindel, non é exactamente Rosacruz, senón que está máis influído pola astroloxía e pola teosofía, ou eso din, pero está todo dentro desa corrente. Entonces, a mí pareceme bastante relevante. Non entendo por que se pasa tanto por alto. Igual porque non o deixou bastante nos escritos. Non sei, que encima temos os diarios de Klein. De feito, hai un diario, hai unhas, si, hai un diario da súa viaxe a Madrid. Fascinouse lamentablemente cos touros. Gustoulle a Semana Santa. Bueno, en fin, pois as anotacións que un artista vai facendo, e temos moita sorte cando podemos atoparnos cos diarios personais, cousa que tamén sempre dixen, ao fin e ao cabo son os diarios personais, hai que tratalos tamén con algo de respeto, Que isto é unha cousa así xa para rematar, rematando sempre co meu tinte de humor que ninguén entende, dixenlle outro día dixenlle outro día a Eva Patiño precisamente. Dígolle: "Anda, Eva, menos mal que nunca hemos ter un premio Nobel de literatura ou do que sexa e non nos van estudar nos colexios dentro de 100 anos, porque cando se puxeran a indagar as nosas conversas polas redes sociais e os nosos diarios de mierda, íbamos quedar un poquito mal, É moita presión eso de ser sabes, eso de ser unha persona relevante é moita presión, porque ao final creo que no final dos teus días, home, se che dá un ataque así ao corazón como a Yves Klein, pois igual dache un pouco igual, sabes, porque te pillou aí e punto. Pero se chegas, imagínate que chegas aos 80, no, que eres unha persona relevante, eu que sei, pois como Goethe ou como, non sei, calquera outra persoa que chegara así a boa idade, non? Sobre todo se fuches historiador ou te dedicaches a investigar, nos campos humanísticos. Joder, tes que ser bastante consciente da imaxe que ao mellor queda para ti na historia cando os os sálvame da historiografía comecen a indagar nos teus papeles persoais e a meterse na túa intimidade nun momento no que xa non che poden consultar nada, sabes? Iso ten que ser unha presión, ten que ser unha cousa, e, bueno, probablemente hai xente que queimaría diarios e cousas así. Eu creo que o mellor é a destrución, destruíde todo, que non quede rastro da vosa intimidade. Son os mismos de Calvin Klein? Non, quedar para facer roupa interior. No, creo que non ten nada que ver con Calvin Klein. A verdade é que xa vin
xente que se facía esa pregunta e eu non fun aí indagarlle a tal, pero nada que ver. Nada que ver. Confirmamos, porque hai que ser científicos e hai que vir confirmalo, nada que ver. Ai. Mira, ahora espera, xa remato, xa remato, pero claro, ahora fixástedesme mirar as orixes de Calvin Klein para que logo digan que todo se fai con esforzo, porque eu tamén estou hasta as narices destes youtubeiros e twitcheiros que andan por aí, esta xente que dice que o capitalismo, que co capitalismo con trabajo duro e ahorro podeste facer empresario. Pois mira, Calvin Klein, cando fundou a compañía, fixo porque un amigo lle prestou $10.000, sabes? E que ao final é todo ter amigos que che presten para emprender. Outro día tamén, unha tipa que eu seguía, que digo, pois esta muller, sabes, empresaria, foise da casa nova, sabes, saliu pa diante, ela fai moitas veces publicidade de que saliu pa diante por sus santos ovarios, e vai un día e conta que, bueno, a súa primeira empresa, pois, foi un dos seus ex que lle deu os cartos para montala, porque senón, tal, e digo, ala, ves? Capitalismo non, amigos, o que hai que ter é amigos e padriños. Dito isto, que creo que non lle iba a gustar moito a Yves Klein, supoño, ata aquí o Simbolicor de hoxe. Ao final todo son cartos, efectivamente. Ata aquí o Simbolicor de hoxe. Moitas gracias por estar. Espero que vos gustara espero que vos guster, que vos Dios, por que non sei falar nunca? É que así é así non me van contratar nunca nin na Radio Galega nin na TVG, vou ser pobre toda a vida. A non ser que teña algún amigo rico que me preste. Bueno, ou que me patrocine Freud. Estamos abertos ao patrocinio, Freud, por favor. Bueno, o caso, que moitas gracias por estar, que espero que vos gustara esta aproximación á obra de Yves Klein. Creo que despois de entendelo un pouquiño, podes ver os seus monócromos e as súas antropometrías con outros novos ollos, que igual é máis fascinante a maneira que el tivo de aproximarse á creación artística que a creación artística en sí, que é algo tamén moi definidor das correntes de segunda metade do século XX. E vémonos o próximo xoves, que imos a falar de Arsamandi, consellos para ligar ou consellos para non comerte un rosco no século XXI, así que estade atentos que o xoves vense día moi importante, especial de San Valentín, ás 10 da noite. E o próximo Simbolicor, se todo vai ben, vai a ser o domingo 23, vale? E en principio iba a facelo sobre Dante vermello e Dante azul, porque descubrín aí unha cousa interesante, pero igual o cambio. Igual cambio o tema porque o 24 tócame luns de TEA. Entonces non lle podo dedicar todo o tempo que quixera a todo. Vale. Así que nada, sen máis, vémonos para xoves, por favor, non o perdades, que vai a ser un programa moi, moi divertido e vémonos en próximos Simbolicores e no Luz de Tea. Chao!